Cambados ten todo a punto para conmemorar o Día contra a Violencia Machista. Este ano o Concello quere darlle a estes actos un carácter transversal, implicando as diferentes áreas do goberno local. A igualdade non solamente, ou a Concellería de Igualdade non solamente se ten que enfocar a un determinado número pechado de actividades, senón que existen outras concellerías, outras actividades, outras asociacións que ao mellor a priori poderían non ter que ver ou ter relación co que a propia loita contra a violencia de xénero, sen embargo, aquí estamos. Unha das concellerías que se suma desta volta ás iniciativas é a de Enoturismo. Ese departamento organiza o vindeiro 17 un paseo entre viñedos en beneficio da asociación Esmar. Nesta actividade participan Adegas Condes de Albarei, Fundación Manolo Paz, Asociación Mulleres Rurais de Castrelo, as Saíñas, e tamén a Asociación Esmar Non á Violencia, a cal irá destinada pois o que se recaude con esta actividade. O programa inclúe unha charla sobre novas iniciativas na loita contra a violencia de xénero e actividades destinadas ao alumnado de secundaria dos centros educativos cambadeses. Son formacións en materia de diversidade. Educación en materia de diversidade, educación afectivo-sexual, é dicir, todo tipo de orientacións sexuais, diferentes tipos de métodos para prevenir tamén enfermedades de transmisión sexual e todo tipo de diversidade que, sobre todo, traballar no respeto, na empatía e na igualdade. Que os rapaces e rapazas saiban que teñen que respetar e que hai cada persoa diferente e cada persoa ten unha orientación sexual diferente, unha diversidade funcional diferente. O propio 25N, como é xa habitual, darase lectura ao manifesto institucional na Praza do Concello.